O Deportivo da Coruña segue a festexar o seu ascenso á Primeira División. O equipo foi recibido hoxe pola Xunta e tamén pola Deputación Provincial. O deporte galego segue de celebración ao contar cun equipo máis na elite nacional. O Deportivo da Coruña afirmou este domingo o seu regreso á Primeira División de fútbol despois de impoñerse por 0-2 ao Valladolid nun gran encontro. Os coruñeses son matematicamente de primeira, xa que aínda queda por disputarse unha xornada da segunda división, pero o ambiente festivo protagoniza aínda as xornadas para o equipo. Esta mañá o presidente da Xunta, Alfonso Rueda, acompañado do conselleiro de Deportes, Diego Calvo, recibiu no Pazo de Raxoi os xogadores, corpo técnico e directiva do Depor para festexar o seu regreso á máxima división nacional despois de 8 anos. Moitísimas gracias polo esforzo, por estar todos aquí e por compartir con nós queríamos creo que expresar o sentimento de toda Galicia, xa con independencia de calquera outra cousa, o sentimento colectivo en Galicia, dende o domingo, a repercusión que hubo a nivel nacional do que conseguisteis, a historia, como foi, recordaba ahora o presidente, Juan Carlos Escotet, vir dende abaixo e subir, non rendirse cando se estaba abaixo, creer que isto era posible, isto é unha épica que a todo o mundo lle gusta, todo o mundo admira, e todo o mundo recoñece, e un enorme orgullo, de verdade, que o ano que vai ser o ano de Galicia, o ano que ven, o ano Xacobeo 2027. E que haxa dous equipos na máxima categoría do fútbol nacional, polo que se volverá a vivir a emoción dun derbi galego, ademais de levar a Galicia por todo o territorio español. É orgullo colectivo, efectivamente, sentimento de pertenza e sentimento de que os esforzos, cando se fan con convencemento, con sentimento e con potencia e con perseverancia, ao final dan os seus froitos. Por lo tanto, un enorme orgullo, insisto, en que o Depor volva a estar donde estuvo durante tantísimo tempo, donde escribistes páxinas de moitísima gloria e o que queda por facer. O Depor fixo parada antes na Deputación da Coruña. O presidente Valentín González Formoso e membros da Corporación Provincial recibiron os xogadores, o corpo técnico e a directiva para celebrar o ansiado ascenso. O salón de plenos estivo ateigado de deportivistas que se uniron para festexar cos seus ídolos o regreso á Primeira División. Formoso deu a benvida a todos os representantes do club, sinalando que se trata dun día moi especial para toda Galicia. O presidente provincial incidiu en que o Deportivo é un símbolo do que une os galegos, é un sentimento que trascende a cidade e as fronteiras da provincia ás xeracións e ás ideoloxías políticas. Afirmou que se trata dun sentimento que trascende a calquera outro que no día a día pode distanciar as persoas. E deu os parabéns á afección deportivista, á directiva, aos xogadores e ao corpo técnico.